A Policía Local de Pontevedra busca os autores do último acto vandálico contra a Fonte dos Nenos na céntrica glorieta de Compostela. Isto foi na madrugada do xoves ao venres, nos detentamos a primeira hora da mañán, estamos averiguando todavía a identificación das persoas, temos moitos datos, que esperamos que en breve podamos xa telos identificados a todos, sabemos que se trata de un grupo reducido de rapaces, hai un deles que é normal, pois que ten unha participación moito máis activa, os outros non fixeron nada tampouco para impedirlo, por tanto tamén son responsables. Segundo o voceiro da policía, as pesquisas están moi avanzadas. O grupo foi gravado polas cámaras de seguridade da contorna e os axentes localizaron tamén varias testemuñas. É probable que se trate dun delito e, por tanto, será comunicado ao xulgado unha vez que tenga a identificación plena, un delito contra o patrimonio público. A estatua xa foi retirada polos servizos técnicos municipais. Están a avaliar os datos sobre a peza que sofre desperfectos á altura das pernas. Sí que hai unha persoa que o que estuve facendo é balancear, no? De feito, os danos, a pesar de ser graves, tampouco é que destrozara totalmente a figura e pensamos que é reparable. Isto non é un acto vandálico que un martelo pois, o romperan totalmente, no? Ten danos unha perna no tobillo e outro unha perna. Bueno, non son danos graves. Dende a Policía Local animan aos autores a presentarse voluntariamente, xesto que se consideraría un atenuante no caso dunha condena.